O desemprego sitúase por primeira vez dende o comezo da crise por debaixo das 190.000 persoas. Na Barbanza tamén descende o paro en todos os concellos agás en Lousame, onde se mantén sen variación. Galicia pecha xuño con 189.665 persoas no paro, situándose por primeira vez dende o comezo da crise por debaixo das 190.000. O desemprego caeu con respecto a hai un ano nun 8,52%. Son 17.655 persoas menos, encadeando 4 anos consecutivos de descenso na evolución anual nun mes de xuño e situando a comunidade en niveis de paro aos de hai 8 anos. Segundo a secretaria xeral de emprego Covadonga Toca, que valorou os estes datos, Galicia rexistra xa máis de 3 anos e medio de baixadas consecutivas no paro, dende novembro do 2013. Galicia no mes de xuño baixa das 190.000 persoas desempregadas. Por primeira vez, dende o comezo da crise, estamos nestas cifras de descenso por debaixo de 190.000. Galicia, o mes de xuño, pecha con 17.655 persoas desempregadas menos que hai un ano, o que supón un descenso dun 8,5%. Levamos xa 4 anos consecutivos de descenso nun mes de xuño e situanos en paro en desemprego de hai 8 anos. Pero baixo o desemprego e crecen as afiliacións, crecen as afiliacións un 2,2 dos puntos por riba do Estado. Por tanto, estamos en unha boa situación, unha tendencia positiva. Tendencia positiva que se consolida de xeito interanual o desemprego nas distintas variables, así baixa nas 4 provincias, en as 7 grandes cidades galegas, baixa nos colectivos prioritarios para a Xunta, os parados de longa duración, nos menores de 30 anos, en o caso tamén de mulleres. Ese descenso do desemprego de xeito interanual supón tamén que imos recuperando pouco a pouco esa tendencia positiva do mercado de traballo e, por tanto, estamos no bo camiño. Con respecto ao mes pasado, o número de persoas en emprego tamén diminuiu un 5%, registrándose 332 parados menos ao día, e sendo a segunda maior porcentaxe de baixada dende o inicio da crise económica nun xuño. O paro en Galicia baixa case o dobre que no Estado, en comparación con maio deste ano tamén baixan as principais variables e aumenta a contratación indefinida e a tempo completo. Con estes datos, Toca apuntou que o mercado laboral segue mellorando en Galicia mes a mes, cunha tendencia positiva, o que, segundo engadiu, sitúa a comunidade ante un bo escenario para acadar o reto fixado na Senda 20 de crear polo menos 80.000 novos postos de traballo. E que quere decir falar dun emprego de calidade? Que a contratación xeral incrementase en máis dun 11%, ese incremento en xeral tamén está por riba da media do Estado, e a contratación indefinida se incrementa 7 puntos por riba da contratación temporal. E non solamente falar de emprego de calidade, supón que hai que falar tamén da contratación a xornada completa. Incrementase tamén, hai 5 puntos por riba da contratación a tempo parcial. Por tanto, estes datos, como decíamos, son datos positivos de recuperación do mercado de traballo, que sitúanos tamén unha situación positiva para acadar o obxectivo que nos marcábamos no Goberno galego con a Senda 20 para o emprego: reducir a tasa do desemprego por debaixo do 10% e, por outra banda, crear entre 80 e 100.000 novos postos de traballo. Pero continuando tamén con estes indicadores positivos, podemos decir que esta tendencia positiva tamén está chegando ás familias, xa que entendemos que a creación de emprego va supoñer a mellora da calidade tamén das condicións dos galegos e das galegas. Pero, sin embargo, a Xunta non está conforme con esta situación e temos que seguir traballando, e traballamos definiendo novas estrategias que deben adaptarse ás novas tendencias e novos requerimentos do mercado. Así, o paro tamén descende nas comarcas da Barbanza. 4.147 son os desempregados, onde hai 174 desempregados menos que o mes anterior. En Muros Noia, o número de desempregados é de 2.496 persoas. O paro descendeu nesta comarca en 193 persoas. En Boiro, o número de parados é de 1.166. Hai 48 desempregados menos que o mes anterior. Na Pobra de Caramiñal, o descenso do paro é de 29 persoas, sendo o cifra de parados de 537. En Rianxo hai 811 persoas buscando emprego, 4 menos que o mes anterior. En Ribeira, 1.633 son as persoas que están desempregadas, 93 menos que o mes anterior.
En Carnota, a cifra de parados é de 231 persoas, 42 menos que o mes anterior. En Muros, o paro descendeu en 39 persoas, hai 468 desempregados. En Lousame, as cifras mantéñense similares ás do pasado mes, son 177 os desempregados neste municipio. En Noia, o paro descendeu en 46 persoas, hai 846 desempregados. E 341 son os desempregados en Outes, 12 menos que o mes anterior. A reducción do paro en Porto do Son foi de 54 persoas menos. A cifra de parados neste municipio é de 433. En Dodro hai 211 desempregados, 9 menos que o mes anterior. En Padrón 616 desempregados. O paro sube neste concello en 2 persoas.